Moi boa tarde, grazas outra vez por escoitarnos e por aceptar o noso convite, e hoxe vimos a falar de algo do que xa falamos e de algo do que seguramente seguiremos falando durante moito tempo, non? Por que temos que actuar xa? Basándonos na situación actual de guerra, esa guerra que se chama guerra de Irán, non? Antes era a guerra de Ucraína, sigue sendo, a guerra de Venezuela que non foi, pero sí que foi, a guerra de Cuba, ahora a guerra de Irán, que non estamos en guerra, pero se saímos desta únicamente pagando o gasoil un pouco máis caro, ni tanto. Ben, entonces, esta charla fai parte dun proxecto que se gestou durante a Semana Santa e que tomou corpo, xusto a volta, luns martes, nunha serie de actos por todo o territorio español, baixo o título non normal, porque non é normal, non estamos vivindo unha situación normal. Despois de que pase isto, non voltaremos a unha situación de normalidade, e o que estábamos vivindo ata hoxe non era normal. Aquí non hai normal nada. Entón, o título é non normal. A idea é, a partir dun grupo de científicos académicos capitaneados polo núcleo central de Turiel, de Antonio Turiel, Antonio de Chavala, Carlos Taibo e outra xente máis que logo iremos vendo, pois plantean a posibilidade de que ao longo de todo o Estado español, nunha semana, nesta semana do 13 ao 19, seguramente algo máis, e de feito empezou o día 10 en Figueres, empezou na Turiel, ali no seu lugar de residencia, coa idea de lanzar un guante á cidadanía para que asuma a responsabilidade de iniciar un debate o máis sereno posible, co pouco tempo que está pasando e coa sucesión de acontecementos que se prevén como consecuencias directas xa do estado de guerra e do conflito que estamos vivindo, que é un conflito que ten que ver basicamente cos recursos naturais e ten que ver co petróleo. Entonces, desde Ollén sumámonos a esta proposta e proponemos unha charla de reflexión sobre unha presentación común con pequenas variacións en cada caso, en cada lugar e en cada palestra que se faga. A persoa ponente, no noso caso vai a ser Juan, o ponente principal, o director do IEN, pois adapta un pouco a presentación, pequenos cambios, pequenos matices, que teñen que ver sobre todo coa súa preferencia e co seu deseño a hora de levar adiante. De tal maneira que seguramente non haberá dúas charlas iguais, se van a ser similares, os temas son coincidentes, pero toca no IEN e toca porque sabedes, moitas persoas das que estades aquí coñecedes a nosa preocupación no IEN por ese tipo de temas, e sin irnos moi atrás, sin irnos ao Pleistoceno, sí que vou facer un pequeno relatorio de cousas que foron pasando no IEN que van a intentar axudar a ponernos en contexto. Seguramente moitas das persoas que estades aquí sabedes ben de o que vou a falar, pero tamén vexo algunhas caras novas, o cual é estupendo. Benvidas ao IEN, e empezamos. No ano 2019 programamos no IEN un ciclo de faladoiros que demos en chamar Existen evidencias do cambio climático, e por aquí pasaron ata 4 persoas expertas no tema que nos foron contando as súas opinións, dando os seus datos, era casi sempre xente do mundo científico, do mundo académico. No ano 2021, o compañeiro Pablo Casal organizou, no 20 non, porque o 20 recordás que foi a pandemia, estaba a cousa así un pouco complicada, non? E no 21, aínda con medidas COVID,
Pablo tivo o empeño e conseguiu levar adiante con medidas COVID un ciclo estupendo que tivemos no auditorio de aquí de Gondomar por unha cuestión de espacio para poder estar separados e separadas uns dos outros, que se chamou o prezo do barato. Nese ciclo o prezo do barato destacaba a primeira, o prezo non representa sempre o valor das cousas. O redactor naquela ocasión era Xoán Doldán. Xoán Doldán é o decano da Facultade de Económicas da USC, en Santiago. Entón, vi aquí, deu aquela charla, e Xoán Doldán volveu máis adiante, ano 2022, a darnos unha charla moito máis concreta. Xoán Doldán participa dentro do grupo de Vésperas de Nada na rede para o decrecemento. E a charla que nos deu Doldán naquele momento, crise enerxética e decrecemento, pois foi un punto interesante para empezar a falar xa claramente desta cuestión do decrecemento, non? Fronte ao crecemento que propón o capitalismo, que é crecer sobre o crecido, temos un problema que estamos crecendo hacia o infinito nun planeta claramente finito daquela, hoxe un planeta xa esgotado, vale? Ou polo menos en puntos críticos si xa esgotado. No ano 24, sobre todo fora Juan o encargado de organizar este novo ciclo, foi o ciclo sobre crise climática, sí, pero crise do sistema. Aí xa empezou a cousa, o cambio climático sí, pero non é o cerne da cuestión. É algo tremendamente importante o cambio climático, pero isto vai máis alá que o que sería un simple, entre aspas, perdoade a vulgarización, un simple cambio climático. Entón aí viñeron unha serie de científicos e a periodista Rosa Tristán, que fechou o ciclo, para seguir afondando nesa idea de que isto así non vai moi ben. Aí escoitamos cousas como tecno-optimismo, ¿sí? E, bueno, aí hai que recordar a Pansera, o penúltimo dos ponentes, cando dicía para entender o tecno-optimismo, dicía, bueno, é como se plantesas facer edificios de apartamentos para que viva xente de 50 alturas, sin ascensor. Sin ascensor porque ata que consiga os permisos os terreos construir e que sean habitables van a pasar unha serie de anos e nese tempo inevitablemente a ciencia desenvolverá un sistema de transporte de persoas que nos permitirán acceder á planta 50 sin utilizar ascensor. E entón nós diríamos, tú eres gilipollas. Eso é tecno-optimismo. Vale? O sea, nos va a salvar del gran sopapo a la ciencia. ¿Vale? Esto es tecno-optimismo. Fernando Valladares volve a palestra no mesmo 2024 porque no mes de outubro, recordades, Dana de Valencia, científicos e científicas desta raza dicindo que, bueno, unha pena, un desastre, pero sorpresa pouca. Era algo anunciado, era algo avisado. Este tipo de fenómenos adversos tremendamente violentos desde o punto de vista meteorolóxico e natural, incendios, inundacións, etc., ian a producirse. E houve unha persecución brutal sobre este tipo de científicos e en concreto a Fernando Valladares se ofreceron sogas para ir a colgar a Fernando Valladares. Sí, recordades? No IEN fixemos un escrito de solidaridade xunto con outros colectivos e grupos e persoas do país donde nos solidarizamos con estas persoas que de maneira solidaria, de maneira altruista expoñen o público, poñense na picota a súa imaxe persoal, o seu prestixio para informar do que realmente se está pasando e resulta un pouco complicado. Bien, Fernando Valladares estaba aí. Empezamos no ano 25 xa falando claramente de transición ecolóxica ou especulación enerxética. Lembrades que no IEN, nos
profesor Groba, na plataforma do Galiñeiro, etc. e outros grupos, levamos a tempo traballando contra o que chamamos a invasión eólica, que ten moi pouco que ver como solución enerxética para unha poboación e ten moito que ver con mafia organizada para o beneficio dos grandes poderes. Esa é a nosa teima, despois de estudiar e explicar e xuntar cabos. Entón xa empezamos a falar de transición ecolóxica ou especulación enerxética. En Pontevedra participamos nesta charla e aí coincidimos con, entre outras persoas, con Ernesto Romeo. Ernesto Romeo é o portavoz ou un dos portavoces fundamentais de Teruel Existe, e para que non o entenda moi ben, é un dos responsables de levantar a trama da corrupción e da mafia dos parques eólicos en Teruel, ¿sí? Na Comunidade de Aragón. Ernesto Romero. Aí tuvemos a sorte de conectar, teníamos contacto non real, pero aí sí o tivemos. Ben, programamos ano pasado un ciclo de conferencias no IEN, donde, bueno, que foi aberto por Carlos Taibo. Carlos Taibo pasa por ser o referente desa corrente que coñecemos como decrecemento, ¿no? Como decrecemento. E Carlos Taibo acuña un termo, ou utiliza de vez en cuando un termo que tamén utilizamos aquí, tamén explicamos aquí, no momento da súa charla, que é o ecofascismo. É dicir, disfrazado de ecologismo, hai un grupo de poder reducido que está intentando, a costa da poboación, a costa da maioría da poboación, proverse do maior beneficio no mellor tempo posible, plenamente conscientes, non son negacionistas, teñen claro que estamos diante dun colapso prácticamente inminente, e o que teñen claro é a súa necesidade de protexerse o mellor posible, a costa do que sexa. E para protexerse o mellor posible hai que facer un gran negocio en moi pouco tempo a costa do que sexa. Ecofascismo de crecemento. Nese ciclo tamén estivo aquí Albino Prada, tamén coñecido colaborador do IEN, falando de Galicia, un país desnortado e minguante. Recordades aquela charla, non nos entendemos moito máis. Vedes por onde vai a historia. A última charla deste ciclo reuniu aquí no IEN a Turiel e a Arechavala, que veñan a falar sobre crise de materiais e transición de nome. A charla que deron aquí é coñecida ben, e prácticamente a ver. Este elenco, este grupo de traballo, seguindo a proposta de Arechavala, que se autodefine como un impresentable, pois levounos a facer este brinquedo de impresentables coincidindo co momento álxido da protesta en contra daquela barbarie que tamén ten que ver con isto, que era o proxecto de Altri. ¿Sí? Hoxe Altri parece que está parado, non está eliminado, a ver como vai isto, pero de momento parece que está parado e, mellor non, un grupo de impresentables hai máis. Dentro destes impresentables tamén tivemos aquí no IEN a Mabel Rivera e Enrique Banet co seu documental A loita final, falándonos de Altri e explicándonos que era realmente o proxecto Altri. En setembro participamos na Universidade de Santiago nos cursos da Facultade de Económicas, nos seus cursos de verán, falando da nosa especialidade nese momento, que era o que sigue sendo o novo paradigma para o estudo dos parques eólicos en Galicia. Ese paradigma que conseguiu paralizar cautelarmente no Tribunal Superior de Justicia de Galicia 79 dos 81 proxectos recurridos. Esos son os proxectos nos que participou, entre outros, Luis Villares, na sala terceira, que agora está removido, pasa na pasa. Bueno, non nos explico máis porque sabedes ben como vai. En decembro, tivemos aquí a Fernando Valladares para inaugurar esta exposición da que vos falaba ao principio, a exposición sobre cambio climático. Desde aí, e, bueno, está a vos de dispor, e non vou enrollar ningún. Tamén
O ano pasado, na última parte, tivemos aquí a Francisco Vaquero, un productor independiente, responsable deste documental, Vidas Irrenovables. Non sei se o vistes, aquí no guión puxémolo, se non temos copia, podedes pedirlo, leválo, e se non tamén se pode comprar, non pasa nada. É un traballo de documentación audiovisual que estivo a pique de entrar no tema do Goya, estivo preseleccionado, o sea, ten calidade audiovisual como obra artística, pero ten calidade documental polo que aí dentro se ve, se escoita e se di. Eu non sei, cada vez que vexo esta película dome conta algún detalle novo e de alguna cousa nova, non? E aí nesta película, como colaboradores, aparecen algúns destes impresentables dos que falábamos. Todo este tipo de información serve e serviu xa de base ao primeiro artigo que publicamos na nosa revista REN sobre a ameaza eólica que chamamos da serra ameazada a serra liberada, que está no número 21 da nosa revista, temos o acceso en PDF en papel, xa queda pouco, ou ningún, pero bueno, sempre queda o PDF. E serviu tamén para, no número 25, este último que é o actual, facer unha revisión daquele artigo onde incorporamos outras cuestións que teñen que ver tamén cunha nova amenaza ou cun novo paso nesta burbulla de loucura que é a eólica mariña. A eólica mariña que aparece nun pequeno artigo publicado na revista que tamén presentamos aquí, Nova Ardentía, onde damos conta disto. Falo destes tres artigos porque nas bibliografías de cada un deles aparecen asiduamente citados como fontes documentais e como fontes de referencia tanto Turiel como Arechavala, como Taibo, como outros cuantos dos que están por aí. Un amigo de Turiel, ano pasado aquí regalando estas cosiñas e tal, fixaron este brinquedo, os lo dije. 50 anos avisando, máis de 50 anos avisando, unha historia de Antonio Turiel, onde están Pedro Prieto, está Alicia Valero, está Antonio de Chavala, e a idea original é de Donella Meadows, que é unha das responsables, faleceu, ora continúan esa idea, ese grupo que fala dos 9 límites planetarios, dos que logo falará Juan, e por eso decimos que nin foi normal, nin é normal, nin será normal. Esta é unha captura de algunhas das charlas que están previstas no Estado español. No último reconto que fixen tiñamos 56, o seu día 14, bueno, esta a nosa última. As que teñen un puntiño son charlas que se fan en Galicia. A máis próxima hora é pasado mañán en Vigo, estaremos con esta historia tamén. E este é o Se Busca. O que se trata é que persoas do mundo científico, do mundo da divulgación, do mundo do pensamento, do mundo do activismo, en definitiva, da sociedade común, conten alá onde poidan a súa maneira a mesma idea, e a mesma idea é o non é normal. Nesta relación podedes ver en verde os impresentables coincidos moi ben. Temos a Turiel, a del Chavala, Valladares, Carlos Taibo, Xoán Doldán, e aquí abaixo, que chaman en fin, vale. E en amarelo, pois hai outros impresentables e outras impresentables que se aínda non pasaron polo IEN, si están na lista de nominados e nominadas, non? Xente como Alicia Valero. Alicia Valero é probablemente a maior experta europea, e se non mundial, e se non anda por medio deles, en materiais críticos. E esta muller ten traballos científicos de primeiro nivel que demostran e determinan que non hai recursos minerais na corteza terrestre para afrontar a transición enerxética que intentan vendernos. É unha cuestión de números. Non hai. E non hai elementos fundamentais dos que falaremos máis adiante. Todo isto nos leva a falar da gran farsa na que estamos metidos, que é a farsa da transición ecolóxico-enerxética. A partir da charla do ano pasado,
e en concreto 4 que se fixeron no País Vasco, este trío de ases, fixeron un traballiño que compila os seus discursos nun libriño, a farsa transición ecolóxico-enerxética, que presentaremos aquí no IEN o día 27 de maio. Tenemos aquí os tres, nos contarán non o mesmo que hoxe, pero tampouco demasiado diferente, entendo. Estades convidados e convidadas, e isto é para que entendamos por que estamos aquí, por que desde o IEN vos convocamos e por que desde o IEN damos a data desta maneira. Moitas grazas, díxovos con Juan, que nos vai a contar cosas máis.